rurales. E quero insistir en unha cousa que quede moi claro a todos os presentes. Non me vou cansar de repetilo en toda esta tarde, en toda esta charla. Hoxe vimos a presentar aquí un borrador. Un borrador. Que significa eso? Que como tal borrador pode quedar así, pode cambiarse, pode se lle dar a volta e podemos presentar outro. Nós nos comprometemos a que este pexón, cada paso que fóramos dando, tiñamos que facelo e informalo, tiñamos que leválo aos veciños, e agora son desos veciños, unha vez que rematemos a reunión de hoxe, os que nos tendes que trasladar as vosas propostas, as vosas críticas e as vosas reclamacións. Entón, se me permiten, vamos a facer a charla do seguinte xeito. Eu vou intentar explicar o que traemos hoxe aquí, que me vai a levar un tempiño, e lles pido a todos vostedes que durante a miña exposición a poder ser non me interrumpan, porque senón vou perder o fío e nos vamos a perder todos, e ao acabar a reunión, acabar a miña exposición, poden preguntar, poden criticar, poden alegar, poden reclamar ou poden expresarse como ben consideren. Por lo tanto, o que lles pido é que a medida que vayan pasando as diapositivas e vayamos vendo os diferentes planos, aqueles que todos vostedes teñan máis interese o vayan fixando para despois, cando eu remate, fagamos as preguntas. Insisto, é un borrador, é unha proposta para traballar. O que hoxe presentemos aquí non quere dicir nin que xa sea definitivo, nin que isto queda así, en absoluto. En absoluto. Isto traemos para que a xente do rural coñeza por onde estamos indo, ou sobre todo por onde están indo os técnicos, e a partir de aí, que a partir de hoxe, cada veciño, cada propietario do rural poda ir presentando reclamacións, pode ir presentando propostas, ou pode dicir, oye, pois a mí me gusta como está, e así que quede ben, ou pode dicir, pois vaya desastre de documento que está facendo e isto non vale para nada. Que tamén estamos para iso aquí, tamén estamos para iso. Ben, quero dicirlles que esta documentación que hoxe vamos a poñer aquí, esta semana tuvemos reunión con todos os partidos da oposición, polo tanto, a oposición xa conoce esta documentación, e onte tuvemos reunión con técnicos que habitualmente traballan no Concello do Grove, arquitectos, aparelladores, técnicos. Moitos deles sabemos que son técnicos aos que vostedes acuden, e estes técnicos xa tamén empezan a conocer este documento, de tal xeito que eles tamén están informados e que eles podan asesorar a todos e cada un dos presentes. Facemos charlas técnicas para que todos sepamos de primeira man por onde está indo o documento. Ben, vou intentar ser breve, ainda que hai unha primeira parte que sí que me adianto, unha primeira parte que é moi técnica, unha primeira parte que a verdad que é difícil de explicar e para min a veces tamén difícil de entender, pero lles pido un pouco de paciencia, se non me sei explicar moi ben. Por qué? Porque é fundamental explicar esta parte técnica, porque o novo sistema que nos vai a permitir delimitar os núcleos rurales en base á nova lei. Por lo tanto, vou a ter que perder, entre comillas perder, porque creo que é moi necesario, un pouco de tempo en un tema que van a ver que hai porcentaxes, metros cuadrados, pero vamos a intentar explicar, e a partir de aí xa vemos os planos, de acordo? Por lo tanto, insisto, é un borrador, aquí estamos para que nos critiquen, para que nos aleguen, para que nos reclamen, e en todo caso lles pido, por favor, que todo o que queiran preguntar, esperen a que eu remate a exposición. Ben, vamos a falar entonces, primeiro lugar, da identificación dos núcleos rurais. Como vamos a identificar na nova lei os núcleos rurais? Hai un aspecto moi importante na nova lei que quere dicir que é o grado de consolidación, que nos vai a determinar o que agora está construído e o que podemos crecer, aí tamén o cálculo de unha parcela mínima. Como ben saben, no pexón de 2015 no rural había parcelas mínimas de 450 metros, había parcelas mínimas de 750 metros, había parcelas mínimas de 900 metros cuadrados, ¿sí? Se acordan? Dependendo de onde estaba o núcleo rural e as características dese núcleo rural. Hoxe isto cambia.
Hoxe, a proposta que traemos cambia. E, por último, faremos o plantexamento dos núcleos. En base a estas tres primeiras partes, identificar grado de consolidación e parcela mínima, despois veremos o plantexamento dos núcleos, sí? Bueno, pois vamos a empezar primeiro identificando os núcleos rurais. Como ven, no pexón de 2015 hai Meloxo, Campos, Estollo, Reboredo, Gandariña, Balea, San Vicente, Outeiriño, Peiriña, Igrexa San Vicente, Borreiros e Ardea. Nos, agora, a proposta que facemos é agrupar máis. Meloxo, Estollo, Reboredo, Balea, que vai incluir estas tres núcleos. Núcleo de San Vicente, que vai a recoller estos tres, San Vicente, Outeiro, e Pereiriña, e Igrexa San Vicente, a Igrexa. Hoxe non vamos a falar nin de Borreiros, nin de Ardea, nin tampouco Meloxo Campos. Isto deixámolo para outra charla. Por lo tanto, todos aqueles que están aquí presentes, que teñan parcelas propiedades en Meloxo Campos, Ardea, non se preocupen, que en breve facemos outra reunión. Ben, por lo tanto, temos un problema que aquí o rojo non se ve. Aquí en rojo estaba a delimitación do que lles acabo de dicir. Hoxe vimos a falar desto. Estonllo, Reboredo, Balea e San Vicente. Bien. Cálculo do grado de consolidación do núcleo rural. En primeiro lugar, o procedimento para isto é identificar o núcleo, datos do núcleo, unha superficie que non é edificable, o número de parcelas que son edificables, donde se pode construir, e despois, como lles dicía, o grado de consolidación. Identificación de núcleo. No pexón de 2015, o que está aprobado, e isto é un exemplo, no pexón de 2015, aquí poden ver Pereiriña, se identificadas, se acordan, aquilo que era, primeiro había que identificar as casas tradicionales, as casas de máis de 50 anos, a partir de aí, esas casas se establecía un radio de 50 metros, se establecía unha circunferencia e esa circunferencia nos permitía delimitar o núcleo rural. ¿Sí? Si se acordan, estas circunferencias que había aí. Cal era o problema desto? En primer lugar, identificar as casas de máis de 50 anos, que todos sabemos o que pasou. Había casas de 50 anos, había depósitos de agua de 50 anos, había galpóns de 50 anos, e polo tanto era unha forma, ao mellor, non moi obxectiva. Isto era o 2015. E iso que nos decía, como ven, núcleo histórico tradicional, núcleo común, viviendas tradicionales, e se marcaba unha circunferencia de 50 metros. Iso a día de hoxe xa non é así. A día de hoxe xa non vamos a delimitar os núcleos rurales por este sistema. Isto cambia. Por qué? Porque a nova lei nos di que hai 4 tipos de núcleos rurales: compacto, difuso, polinuclear e lineal. O compacto, como poden ver, así un dibuixo aproximado é o que podíamos identificar como donde estamos agora, a zona centro de San Vicente. O difuso podría ser a zona máis menos de Couprins ou alguna zona destas, donde hai vieiros e hai casas máis ou menos ailladas. O polinuclear, que é vieiros con agrupacións de casas, que aquí non é dos máis habituales. E este, que é o lineal, é un vieiro principal donde se ubican as diferentes viviendas. Isto aquí no Grove podía ser máis ben a zona de Ardea. Hai un vieiro moi grande e aí están todas as casas, non? De todos os xeitos, este é un núcleo rural que a nova lei do suelo e a Xunta de Galicia non está pola labor de apoiar, non está pola labor de defender, polo tanto non está na labor de promover. Este tipo de núcleos rurales en lineal, é dicir, unha carretera, e que aí se estendan todas as casas, é algo que a Xunta xa nos di que non está pola labor. Que non está pola labor. Así pois, no pexón, antes, coa lei que había antes, que era de 2010, insisto, hoxe entra en vigor a nova lei, antes había núcleo histórico, núcleo común, núcleo complejo, que era unha mezcla dos dous. Aquí, como saben, había o 50% da edificación, que estuvera consolidado. Entonces, se había unha zona onde había o 50% das casas edificadas, das parcelas edificadas, podíamos crecer outro 50%. Se no núcleo común había que delimitar ese núcleo e había un 33% de casas, podíamos crecer, se non, non se podía crecer. E despois estaba a mezcla dos dous. Bueno,
Isto ahora tampouco é así, isto ahora cambiou, e polo tanto xa non temos o sistema de delimitar todos estes núcleos de forma diferente. Así pois, unha das primeiras cousas que vamos a determinar e unha das primeiras novedades que hai na nova lei e que hai nesta proposta borrador de pensión é, e isto, para que se nos entenda ben, é que todo o núcleo rural do Grove, todo o núcleo rural da parroquia de San Vicente vai a ser tratado do mismo xeito. Do mismo xeito. Todos exactamente igual. Antes, un núcleo tradicional nos permitía crecer o 50%, dependendo a parcela que había, e iso nos daba diferentes parcelas. Hoxe, e despois teñamos o núcleo común, que aí tamén crecía en base ao que tiñamos. Aquí, a decisión técnica e que este goberno apoia é que absolutamente todos, independentemente que estemos en Outeiriño, en Gandariña, en San Vicente ou en Reboredo, todos, absolutamente todos, vamos a ter o mismo tratamento por igual. Todos iguales. De tal xeito que, ademais, como había polémica, porque ahora a nova lei establece que viviendas históricas, viviendas tradicionales, son as que están construídas antes do ano 75. Xa non son as do primer vuelo do exército, do 56, creo que era. Ahora é do 75. Entonces, como non vamos a xenerar a polémica e a susceptibilidade de decir, non, é que esta casa ten máis anos, esta ten menos, aquí pode crecer, pero por aquí non pode crecer, non, para todos iguales. É certo que en San Vicente, Reboredo, Baleán, todos os núcleos, hai casas tradicionales? Sí, é certo. Ahora, eso quere decir que teñamos un núcleo tradicional? Bueno, eso xa non é tan certo. E temos que adaptarnos á nova situación. E a situación é que o máis normal é que nas nosa parroquia o núcleo sea máis común. Porque o núcleo tradicional significaría ademais que todas, absolutamente todas as viviendas tiñan que ter unha terra, tiñan que ter unha explotación agraria, unha explotación gandeira e un autoabastecemento. E iso en moitas das viviendas e nas zonas do rural xa non é así. De calquer xeito, isto que nos permite un tratamento a todos igual, polo tanto, ahora a densidade mínima para desenvolvemento é un 33%, non o 50%, e iso que nos permite? Iso nos permite a posibilidad de que todos podamos crecer un pouco máis no núcleo rural. Polo tanto, primeira novedade respecto ao que tiñamos é que vamos a tratar todos os núcleos rurales do mismo xeito, todos igual. Ben, agora seguimos, datos do núcleo, porque, e esta é a parte un pouco máis complicada, que xa lles digo, que eu dándolle 1000 voltas tampouco é que a entenda moito, é un pouco máis compleja de entender, pero como vostedes teñen máis cabeza que eu, eso seguro, seguramente son capaces de entender. Ben, isto é unha ficha que estaba metido no pexón do 2015, pero que está feito ademais pola Xunta de Galicia, polos datos obxectivos que tiña, non? Entonces, temos unha ficha de núcleos rurales. E en este caso estaríamos falando, por poñer un exemplo, isto non quer dicir que quede así. Isto vou explicar a efectos de que vexan como vamos a calcular os núcleos e a súa expansión, e como vamos a calcular as parcelas e como se vai a calcular as edificacións. Nós pensamos que é un sistema obxectivo. Obxectivo, por qué? Porque vai a facer un tratamento exactamente igual para todos. Vou intentar explicar. Ben, entonces, colleríamos Estollo e o núcleo común de Estollo, que ten uns metros, non? Como ven, aí estaríamos falando de 26.854 metros. Iso é a parcela total de Estollo e, ademais, edificadas a día de hoxe 9 viviendas. Iso é a ficha técnica que había recollida. Iso nos di, ademais, que temos unha parcela mínima de 600 metros, como ven no tradicional 450, aí 600. Insisto, isto era o que había hasta ahora. Por lo tanto, temos un dato. Un suelo total
delimitado do núcleo, podemos entender o núcleo 26.000 metros, hai 9 edificacións construídas e a parcela mínima 600 metros. Bien, con eses datos calculamos a superficie de todos os núcleos, de absolutamente todos os núcleos, como poden ver. E en ese cálculo de edificacións solamente se contemplan viviendas, restaurantes, tendas, comercios. Xa non se recollen galpóns, xa non se recollen depósitos de agua, xa non se recollen hórreos. É dicir, o que computa como edificacións son o que realmente son edificacións. Todo aquilo que é auxiliar non vai a computar para o cálculo da edificabilidade e, polo tanto, da parcela mínima e do que podemos facer. Solamente viviendas. Todo o demais non entra. Así, pois, nos dá que para Reboredo, Gandariña, Balea estamos a falar de 263.000 metros, de San Vicente 290.000 en números redondos, e na iglesia, que aquí falaremos porque esta vai a ter un tratamento moi específico, moi especial, 23.300. Bien. Superficie non edificable. Estábamos a falar do exemplo de Estoño. Tiñamos a identificación do núcleo 26.000 metros cuadrados, en números redondos, 26.000 metros cuadrados. Bueno, pois a propia lei nos di, de aí temos que descontar un 20% da superficie. Temos que sacar o 20% porque non vai a computar como edificable os vieiros, as zonas verdes, as zonas de cesión, os equipamentos, todo eso non vai aos espacios públicos, as parcelas que xa non son edificables, porque ademais, como ben saben, cada parcela ten que ter uns requisitos propios para poder construir, non se pode construir en calquera, entre outras, unha parcela sempre ten que ter un acceso a vial público, insisto, unha parcela sempre ten que ter acceso a vial público, ten que ter un fronte mínimo de fachada. Estas son as cuestións que nos marcan as parcelas que non son edificables. Por lo tanto, todo eso se retira, réstase. E nos queda máis ou menos un 80% que sería a superficie edificable. A superficie que lle podemos decir aos propietarios do rural, aquí é onde vamos a traballar para que se poida edificar. Ben, entonces, cos datos que tiñamos, 26.000 metros, edificacións existentes 9, parcela mínima 600 metros, como ven, 20%, 5.300 metros donde non se vai a poder edificar e que retiramos, restamos. E nos daría un suelo edificable de 21.483 metros. Iso é o que nos dá de edificable. En ese núcleo, que, por certo, este sistema é o que están utilizando os técnicos para calcular a edificabilidade en todos os núcleos, San Vicente, Reboredo, Balea, Gandariña, en todos. É o mismo sistema. Collemos toda a área do núcleo rural, facemos o cálculo, restamos o 20% e aí nos queda o que pode ser edificable. Que facemos agora? Vamos a mirar o número de parcelas que nos pode dar edificabilidade. É dicir, e agora estamos en esta sala, retiramos os pasillos e retiramos o escenario porque non é edificable. Pero agora nos queda a parte das sillas que aí é edificable. Canto se pode edificar? Que número de parcelas podemos edificar? Pois isto tamén o calculamos. De tal xeito que, como ven, temos que irnos aquí, a superficie edificable. Como ven, este daqui. Aí é o que collemos. Entonces, temos 21.400 metros, temos 600 metros, así estaba recollido na ficha, 600 metros parcela mínima, en este ejemplo, polo tanto, nos dá 35,8 parcelas. 35,8 parcelas. Lóxicamente, nunca vamos a poder levar 35,8, van a quedar en 35. O 0,8 queda fora. Bien. E grado de consolidación. Isto é un requisito que nos obriga a lei. É dicir, como estamos tratando todos os suelos exactamente igual, a lei nos di que para o suelo común, que é o que determinamos que podemos desenvolver aquí nas parroquias de San Vicente,
na parroquia de San Vicente, nos núcleos rurales de San Vicente, e nos di, bueno, e que grado de consolidación? É dicir, de todos eses metros cuadrados que acabamos de calcular, canto xa está edificado? Porque se non cumplimos un mínimo, non vamos a poder crecer. Entonces, a lei nos di que vamos a poder continuar crecendo e delimitando ben o núcleo, delimitar ben o núcleo, sempre cando o grado de consolidación sea igual ou superior ao 33%. Bien, como facemos? Número de edificacións existentes nos daban 35,8 parcelas, dividimos 9 edificacións por 35,8 e nos dá un 25% de consolidación. Polo tanto, e en principio, a lei nos diría que aí non podemos facer nada. Iso é o que nos di. Pero, por qué? Porque collemos as edificacións existentes, por certo, legales. Edificacións existentes con licencia. Iso é o que estamos computando. Edificacións, como dicía antes, viviendas. Aquí non computan jalpóns, non computan depósitos de agua, non computan hórreos, e non computan todas estas instalacións ou edificacións auxiliares. Viviendas. Bien, como decíamos, se é inferior ao 33, temos que refacer o proceso e facer un novo cálculo, e se non, pois quedaría establecido xa a delimitación do núcleo rural. Bien, entonces, o cálculo de consolidación, que o que acabamos de ver, ese 25% que nos daba é o inicial, porque ahora aí a lei nos obliga a facer unhas correccións. Entonces facemos unha delimitación en base aos planos. Isto é o que recolle a lei, como ven que é a lei 2016 de 10 de febreiro, que entra en vigor hoxe. Esta é a nova referencia normativa en Galicia, é a nova lei do suelo. Como ven, febreiro, o sea, está aprobada fai nada, hoxe entra en vigor. Bueno, pois aquí o que nos di é iso, que temos que ver as condicións topográficas, temos que ver a estrutura da propiedade e a dotación e os servizos existentes. E o tema dos servizos existentes é moi importante. Moi importante, por qué? Porque nós estamos a facer, e sobre todo os técnicos, están a facer un análisis dos diferentes suelos, e aqueles suelos onde hai que se inundan, onde hai unha cantidad de agua, onde hai uns desniveles moi grandes, eses, en principio, ainda que podan cumplir requisitos, non van a ser edificables. Por qué? Porque, entre outras cousas, non esperen vostedes que o municipio pague levar un saneamento desde unha parcela que ao mellor está en unha pendiente a 5 metros que hai que bombear para levar a cousa á rede principal. Eso, a partir de ahora, xa antes, pero sobre todo a partir de ahora, máis insistentemente, corresponde ao propietario. Polo tanto, aqueles propietarios que cumplindo uns requisitos pero non tendo a capacidade de dotación de servicios, ou costean eles eses servicios, ou dificilmente esa parcela vai ser edificable. ¿Sí? Por lo tanto, é moi importante contar cos servicios. Como lles decía, hai unha delimitación que viría nos planos, e a delimitación ortofotográfica polo SICPAC. Este é un sistema que ten a Xunta de Galicia que identifica a delimitación dos suelos e, por lo tanto, nos establece por onde vamos a poder crecer, pero, sobre todo, delimitar o núcleo rural para calcular as parcelas edificables e as parcelas mínimas. Bien. Como ven, aí establece a nova lei que hai que presentar un grado de consolidación por edificación determinado. Isto era o que había antes. Como ven, as zonas, as casas, viviendas tradicionales, e aí era todo o que se establecía de núcleos, e agora cambiamos. Entonces, unha vez que delimitamos o suelo, unha vez que delimitamos o núcleo rural, unha vez que establecemos a parcela e unha vez que delimitamos todos os metros cuadrados, temos que facer o reconto das viviendas. O reconto das viviendas que están delimitadas no ámbito. E este reconto das viviendas é o que nos vai a dar o grado de consolidación real. O grado de consolidación real.
Polo tanto, partíamos dunha superficie bruta do total, sacábamos o 20%, facemos a parcela existente, que é a parcelaria do catastro. Polo tanto, aquí para un momento, para recordarlles a todos os presentes, a todos os propietarios, que vamos a tomar o parcelario do catastro. Xa sabemos que no catastro hai erros, pero eses erros corresponden a cada propietario correxilo no catastro. O Concello non pode facer esas correccións. De tal xeito que se vostedes ven nos planos que as súas fincas, as súas propiedades están mal orientadas, están mal recollidas, teñen primeiro que ir ao catastro, correxilo e poñelo ben. E pode haber entre vostedes en algunha zona determinada un acordo de redistribución da parcela ou de reorientación entre as parcelas, que pode habelas, e algunhas conocemos, que hai acordo dos veciños para reparcelar, para que todos teñan, por poñer un exemplo, un acceso a un vial público. Eso, se non está registrado no catastro, para nós non computa, para nós non está recollido, por lo tanto, non se vai ver reflectido aquí, non se vai ver reflectido no plano. A partir da parcela existente, vemos que a parcela está edificada, edificacións contempladas legalmente, pola lei, e iso nos dá como resultante a parcela edificable con unha serie de condicións mínimas, que para este cálculo a lei establece 15 metros de fachada, solamente para o cálculo. Nas ordenanzas, e aquí tamén me paro, quere dicir que eu se teño unha parcela, unha fachada de 12 metros non podo construir? Non quere dicir iso. Para este cálculo, as parcelas teñen que ter unhas características. Na ordenanza do rural se van a coller as condicións e características de fachada mínima, de parcela mínima e de condicións de edificabilidade, ou porcentaxe de edificabilidade, etc. E aí tamén se van a coller as excepcionalidades, como ben saben que sempre ocurre. Se eu teño unha parcela e nunha parcela do lado teño unha casa e na parcela do lado teño outra casa e non teño forma de crecer na miña parcela, aí se vai a contemplar unha excepcionalidade que seguramente, sin cumprir os requisitos, me podan dar licencia. De acordo? Por lo tanto, isto é a efectos de cálculo, pero quero dicir que na ordenanza, que cando estemos redactándoa tamén falaremos dela e iremos a explicala, aí é onde se van a establecer as condicións mínimas de parcela. Bien, polo tanto, aquí non vemos, pero isto era o que lles acabo de establecer, non? Non estar, claro, a condición é os viarios, as condicións de parlamento, o cálculo en función do grado de consolidación, o que acabo de dicir, a fronte mínima de 15 metros, a parcela mínima establecida pola ordenanza, e iso nos vai a dar as condicións mínimas. Bien. E como dicía antes, o grado de consolidación, a lei nos permite un coeficiente corrector que é un 75, é dicir, as 9 edificacións que había antes que nos daba un 25% de consolidación, multiplicado eso por un 75 por las parcelas edificadas dividido polo número de parcelas nos dá o grado de consolidación final. E aí, no exemplo anterior, de 6.000 metros, 9 edificacións, 600 metros de parcela, nos daba as parcelas mínimas e, por lo tanto, un 75 nos daba o grado de consideración o 35. Bueno, isto que é un pouco máis complicado, un pouco máis complexo, é a parte, digamos, teórica, é a parte de cálculos, de fórmulas que recolle a lei que temos que aplicar para calcular, para delimitar e para dibuixar os novos núcleos rurales. Por lo tanto, a partir de aí, a delimitación dos núcleos xa non ven por núcleo tradicional, radio de 50 metros, aquela circunferencia amarilla. Había circunferencias que tiñan un radio de máis de 50 metros, había outras que tiñan menos de 50 metros, había casas que eran de máis de 50 anos pero eran como novas, había depósitos de agua que estaban como viviendas tradicionales. Todo iso acabouse. Iso acabouse. Aquí que collemos? Metros cuadrados. Restamos o que é para viales, espacios públicos e zonas verdes. Determinados o total de metros que podemos construir. Parcela mínima de construcción. Dividimos e nos dá o número de parcelas.
e a partir do número de parcelas vamos a dar. Entonces, os técnicos do Concello do Grove, que son os que están traballando aquí, recalculamos e fixamos exercicios e cálculos para decir a cales son as medidas mellores para crecimiento. Fixemos cálculos con 500 metros, con 600 metros, con 700 metros, 800 metros, 900 metros de parcela. Polo tanto, o cálculo que nos dou para todo, absolutamente todo o núcleo rural do Grove, parroquia de San Vicente tamén, lógicamente, é que se vai a poder edificar con unha parcela mínima de 600 metros cuadrados. Todos. E todos iguales. 600 metros cuadrados. Como dicía antes, había 450, había 600, había 750, había 900 metros, ¿sí? Bueno, pois ahora todos, absolutamente todos os núcleos se tratan igual e todos os núcleos van a ter parcela mínima 600 metros cuadrados. E insisto, que algún xa vexo que está calculando canto ten o meu, cantas nunca se cerrados son. Quere dicir que se non teño 600 metros xa non podo construir? Aí, o que dicía antes, vai haber excepcionalidades. Se eu podo demostrar que teño unha parcela que a teño construída todo ao rededor e non teño xeito de conseguir máis parcela, aí vai haber unha excepcionalidade e ao mellor con 500 metros poderei construir. Bueno. Entonces, eso é a excepcionalidade. Eso é a excepcionalidade. En principio, que porcentaje hai de excepcionalidade? Eso xa valoraremos cos casos concretos. Casos concretos. Entonces, eu que quero que se queden é que dá igual que a miña propiedade este en Estollo, que a miña propiedade este en Gandariña, en Reboredo, en Valera, en Balea, en San Vicente, en Outeiriño, en Outeiro ou en Pereiriña, dá igual, 600 metros para todos, vale? A excepción do núcleo da iglesia, que vai a ter 900 metros e non se vai a poder segregar, e teño que reconocer que este goberno, esta decisión non nos gusta moito, pero a temos que recoller porque o núcleo da iglesia de San Vicente está recollido nas normas subsidiarias e hai que recollerlo. Agora veremos que tamén cambia. E a parcela para a iglesia de San Vicente é 900 metros cuadrados e non se pode segregar. No resto do rural, e Ardia, ainda que hoxe aquí non toca Ardia, e cos veciños de Ardia queremos falar, porque hai unha proposta diferente, tamén vai haber outra zona. E na zona da Bodeira, que iso vai a ser tamén unha zona de alta protección medioambiental, e iso vai a ter que ter un tratamento moi específico e aí prácticamente non vamos a ter moita cuestión. Entón, parcela mínima, 600 metros cuadrados para todos. Para todos. Bien. Entonces, a partir de aí, pasamos xa a determinar as propostas. Me permiten? Vamos a pasar as propostas. Espero, porque este proxector, estou vendo que cos colores está un tema complicado. Lles podo garantizar que isto viña en color, pero vamos a intentar explicar. Ben, directrices de elaboración do Pexón 2016. Os técnicos traballan, os técnicos nos fan unha proposta e non hai máis que, realismo, actualización dos planos, información, atención ao que pode ser realizado e ao que non. Como lles dicía antes, unha zona que todos conocemos, que é unha zona húmeda, unha zona onde pasan cauces de zonas que se inundan. En zonas de río, a lógica nos di que ali dificilmente se pode facer unha edificación, unha vivienda. Iso nos di a lógica. Se eu teño un acceso a un vial público, pero a miña parcela está alá abaixo e hai un desnivel de 6 metros ou 8 metros, a lógica nos di que é complicado tamén poder construir aí. A lógica. Por lo tanto, en principio, esas parcelas non se contemplan. Realismo. Edificar donde realmente se pode edificar. Beneficio colectivo. E aquí tamén me quero parar un momento. É dicir, agora vamos a presentar un borrador.
Se non lles gusta, nos dicen que seguiremos traballando para intentar facer aquel que todos os propietarios e veciños de San Vicente, Reboredo, Balea consideren que é o pexón que hai que aprobar. Polo tanto, se non lles gusta, nos din. É un borrador. Agora ben, este borrador pode recibir propostas? Sí. Como van a recibir as propostas? Todos aqueles que queran facer plantexamentos, a poder ser por escrito, falando coa Oficina Técnica do Concello do Grove, trasladándola. Pero dificilmente, xa lle adianto, a non ser que sea unha excepcionalidade moi clara, dificilmente vamos a atender demandas individuales. E máis, o de, no, é que mira, isto termina aquí, mete a parcela miña aí. Vai a ser que non. O que vamos a plantexar é propostas grupais. É dicir, un conxunto de propietarios teñen unha serie de terrenos, consideran que podrían estar dentro do pexón, están dispostos os propietarios a desenvolver ese suelo, a dotalo de infraestructuras, facelo vial, e nós non temos ningún problema. Pero ten que ser unha proposta de varios propietarios, con un mínimo de parcela, lóxicamente, non? Preservación dos dereitos, lóxicamente, contemplar o existente, o que xa está, por certo, insisto, o que está legal. Este pexón non vai a legalizar ilegalidades, e moito menos vai a legalizar sentencias xudiciais de demolición. Xa o digo, suelo falar bastante claro, pero para que quede claro. Que nadie espere que este pexón vai a legalizar unha orden de demolición con sentencia judicial. No. Desde logo este goberno, no. De acordo? E, por suposto, eliminamos todo o que eran os peóns. Todos os peóns, a Gandariña, Reboredo, o que estaba aquí entrando en San Vicente, están eliminados. Non plantexamos eso, e no casco urbano o sun e o suelo. E, como dicía, e insisto, propostas colectivas, porque isto é un documento que está aberto, é un documento de vostedes, é un documento que traemos hoxe aquí para explicar. Ben, a partir de aí vamos en este orden: Estoño, Reboredo, San Vicente, Balea. Aquí, isto está en vermello, non se ve, pero está en vermello. Vamos a falar destas zonas: Estoño, Reboredo, Gandariña, Balea, San Vicente, Outeiro, Pereiriña e Igrexa de San Vicente. Bien, como dicía antes, crecemento do núcleo, non hai directrices obligatorias, preferentemente, establece a lei, preferentemente a instrucción, 50 metros a partir dos vieiros que xa temos e as edificacións existentes, lóxicamente respetando os viais, non plantexamos viais de 16 metros, respetamos os viais existentes. Hai que ter moi claro que sempre que se faga unha vivienda temos que contar cos servicios, abastecemento de agua, luz e saneamento. Polo tanto, como dicía antes, zonas en pendientes ou zonas de impacto medioambiental, lóxicamente vai ser máis complicado, que aí pode haber edificación. Estoño, se recordan, isto era a proposta do pexón, sí? A proposta do pexón. Isto a carretera ao Grove San Vicente, isto era un vial novo que se abría para ir á zona de suelo industrial, isto era toda unha zona verde, lamento que os colores aquí non se identifiquen moito, e bueno, e aquí daba unha amplitud de núcleo de todo isto, non? Con todas estas zonas verdes que se cargaban todos estes viales aos propietarios para o desenvolvemento. As directrices que tamén estamos seguindo, porque estamos estudiando as alegacións, e en base a todas as alegacións que nos presentaron era, principalmente, os veciños do rural, o que nos estaban dicindo é que queremos seguir vivindo no rural. Sí? Bueno, pois iso tamén era unha das directrices. Polo tanto, a proposta que traemos nova, que aquí se supón que é borrador 2016, é a delimitación por esta línea amarilla. A delimitación por esta línea amarilla, que é o base do cálculo que nos daba antes, parcelas mínimas de 600. Como ven, todo este vial que había aquí é un vial que queda totalmente eliminado, todos os desenvolvementos que había aquí de zona verde quedan eliminados,
e polo tanto queda. Nos dirán, home, isto tamén xa podía ir así. Aquí seguimos os frontes, as cabeceiras do parcelario, tal e como nos di, seguindo as instruccións da lei. Parcelario por aquí, parcelas por aquí, ocurre boa parte do que viñamos falando. En moitas zonas delas hai unhas pendientes moi importantes, para construir aí é complicado. E desde logo, sempre temos que ter en conta que hai que contemplar 600 metros de parcela. 600 metros de parcela. Polo tanto, hai problema, isto queda fora, antes se recollía e isto podía dar pé a ampliar máis, pero isto queda fora porque non é unha vivienda. Isto é unha cuadra de cabalos. Entonces, queda fora do que é o núcleo. E entonces, esta é, insisto, proposta. Aquí as liñas tiñan que ir máis por aquí, estamos con un equipo técnico que todo isto que ahora trasladamos desde o Concello, trasladamos o equipo técnico e o recolle mellor, axusta moito mellor e, por suposto, o que lle pedimos a todos os presentes é que nos trasladen información, pois se hai parcelario que catastralmente non está registrado e non vai adiante. Entonces, isto era a proposta do Pexón, con estes viales e toda esta zona verde. Isto é a proposta de borrador que traemos e que plantexamos. Definitivo? Non. Isto é un borrador. Isto seguramente pode crecer por algún lado. Sí, pero iso ten que vir a proposta dos propietarios. E a poder ser conxunto de propietarios que di, mira, temos en conxunto 5.000 metros, 10.000 metros, 15.000 metros, e estamos pola labor de que se nos recolledes no Pexón podíamos nós urbanizar, desenvolver un vial e tal. Eso é o que se pode estudiar desde xa, pero ten que ser unha proposta que ten que ver con os vecinos. Reboredo. Isto era a proposta do Pexón, isto é as baladas, sí? Como ven, a parte de arriba, a costa baixando por Reboredo, xa conectando con Balea, as baladas, e polo tanto, isto viña todo hasta aquí, todo isto por aquí, todo isto por aquí, sí? Isto era un peón, recordan? Isto outro, isto a Gandariña, sí? Bien. Isto concretamente a Gandariña, sí? Recorda que isto vai todo por abaixo, todo por aquí, isto era a Gandariña, aquí o famoso depósito de agua, sí? O vial este, e isto era a delimitación que recollía o Pexón. E isto é a outra zona xa de Balea, non? Que recollía hasta aquí para intentar salvar as naves, e chegaba todo hasta aquí, estas parcelas que son moi pequeniñas, e que recollía todo este ámbito, sí? Bien. Aquí hai, isto é un detalle que nos trasladan os propios técnicos, que se recollía como un vial que non é existente, que non existe, e por tanto que se recollía aí, e que agora vamos a discutir e verlo. Bien, entón, este é o borrador 2016 para a zona de Gandariña Reboredo. Si me permiten, este é o depósito da auga, ¿sí? Se sitúan. Isto é a baixada das pipas, o acuario, se sitúan. Gandariña, ¿sí? Bien. Todo o que é amarelo é a nova delimitación que propoñemos do núcleo rural. Aquí, isto non se aprecia, pero a Xunta xa nos di que aquí seguramente temos que acortar por aquí. Antes isto viña hasta aquí atrás, así. Recordan? Sí. Bien, isto ahora queda cortado, pero isto seguramente aquí vamos a ter que acortarlo porque a Xunta xa nos di tal. Seguimos con todo, acompañando o vieiro e recollemos toda esa zona. Como pode ver, aquí non hai peón, se elimina totalmente. Non se recolle o depósito de agua, recollemos isto porque son casas que teñen licencia. E aproveito, esta casa queda en principio fora do núcleo rural. Queda fora do núcleo rural. Por qué? Bueno, porque a nova lei incorpora unha novedade importante. Todas aquelas viviendas que se justifique
que están vinculadas a unha explotación agrícola ou gandeira, pero isto quero dicirlo tranquilamente para que se entenda ben. Todas aquelas viviendas ou novas viviendas que se poda xustificar que están vinculadas a unha explotación gandeira ou agrícola, a lei permite construir a partir de 2000 metros. Hasta ahora era 4000 e algo, creo recordar, 4000. Ahora permite 2000. Sin estar recollidas dentro do núcleo rural. Me explico? É dicir, é que eu quedo fora do núcleo rural. Non, ti tes máis de 2000 metros, estás vinculado a unha explotación gandeira, a unha explotación agrícola, pódelo xustificar, polo tanto ti vas a poder construir. Polo tanto, todos aqueles presentes que teñan parcelas de 2000 metros, de 3000 metros, de 4000 metros, de 10.000 metros, que podan xustificar que están vinculadas a unha explotación agraria, a unha explotación agrícola, e que cumplan os requisitos de estar ao lado de un vial, van a poder construir sin estar dentro do núcleo rural. ¿Sí? E por que nos metemos dentro do núcleo rural? Porque se temos que computar o cálculo anterior, claro, metemos estas viviendas e o reparto que nos dá é moito menor, por lo tanto podemos crecer menos. De tal xeito que como isto, a nova lei a partir de 2000 metros permite construir, iso que permite, nos permite que se sacamos esta plaza, este terreno de aquí, podemos repartilo máis en outra zona. Sí? E iso é un pouco que fixamos. Como ven, tamén hai viviendas por aquí abaixo, baixando polas pipas, que tamén quedan fora. Nós queremos repartir en base ao que hai existente. Por certo, aquí non se aprecia. Aquí non se aprecia. Todas as viviendas xa teñen o mismo color. Todas as viviendas, ainda que non ven, son vermellas. Porque non hai aquela diferencia entre tradicional e de nova construcción. Eso acabouse, porque o sistema de cálculo é outro. Polo tanto, xa non hai esa diferencia. O que aquí aparece de azul son instalacións auxiliares, os hórreos tamén están recollidos, etc. Quero-me parar aquí un momento. Isto é un pouco máis ampliado, si? Nos seguimos situando, si? A Gandariña, si? Aquí, como ven, era todo o tema do peón, si? Bien, iso quedou eliminado. Quedou eliminado. Ahora ben, se algún dos presentes ten propiedades aí, quero ser moi claro tamén. Quero ser moi claro. Que estas parcelas de aquí, como poden ver agora, están recollidas dentro do núcleo. Están recollidas dentro do núcleo. Pode ser un problema. Por que? Porque se eu teño unha parcela aquí, pero non teño acceso a vial, non vou poder edificar. Pero se está recollida dentro do núcleo rural, automáticamente a miña contribución vai a cambiar. Entonces, se eu teño parcelas aquí e quero dedicar esa parcela a patatas, aos grelos ou a outra cousa, casi é mellor solicitar que me retiren de aí, porque así non pago contribución, porque o valor da miña terra non incrementa. Iso ponémolo en riba da mesa, a día de hoxe. Nós fixamos o cálculo e recollemos a especificación do núcleo. Aquí todo o mundo igual. Ahora, o de sempre, a condición é ter un acceso a vial. Ter un acceso a vial. Estas teñen acceso a vial, estos teñen acceso a vial, aquí estas teñen acceso a vial, pero estas non teñen acceso a vial. Se ahora aquí isto pasa a ser núcleo rural, ainda por riba, en vez de 600 metros tiña 150, e ainda por riba me califican como núcleo rural, automáticamente a condición da miña parcela cambiou, e en vez de ter unha terra para patatas, teño un solar edificable. E por iso hai que pagar, Iso é un cambio importante. Entón, o plantexamos aquí, pero isto non é unha decisión do goberno, ni moito menos. A decisión dos propietarios de aquí. E se aquí os propietarios queren que se retiren de aquí, retiramos, facemos un espazo interno e, automáticamente, esta zona gana terreno que se podría ampliar para outras zonas. Para outras zonas, insisto,
donde un grupo de propietarios nos plantexen un desenvolvemento. Os metros son os que son, xa veron antes. Esta parcela, isto, ten uns metros cuadrados, en base a 600 metros, como dicía antes, nos deu un número de parcelas edificables, e en base a esas parcelas edificables nos dá esta línea amarilla. Dentro da línea amarilla podemos edificar, fora da línea amarilla non se pode edificar. Lóxicamente hai moitas parcelas que non cumplen 600 metros, bueno, iso xa é unha cuestión de valorar. Pero desde logo, se retiramos suelo de aquí, podemos ampliar para outras zonas. Esas son as propostas que nos teñen que vir dos vecinos. Nós non vamos a dicir iso. A nós nos pediron que sacáramos o peón, nos pediron que sacáramos aquela urbanización que había no medio e nós sacamos esa urbanización. Xa está fora. Vale? Bien. Seguimos. Entonces conectaríamos a Gandariña baixando o Reboredo hacia Balea, ¿sí? E como ven, volve a ver o amarelo. E isto é o que determina. As Baladas, a iglesia das Baladas, queda fora. Como ven, aquí o núcleo rural vai por aquí. Antes iba por aquí, agora vai por aquí. Por que queda fora a iglesia das Baladas? Porque, como dicía antes, é un equipamento público, ¿sí? E como temos metros, acórdanse, se nós metemos nun área o equipamento público, se supón que temos que restar. Se o metemos dentro do núcleo, todo o espacio este de aquí, todos estes metros, teríamos que computalos dentro do núcleo. Iso que significa? Menos metros a repartir pos propietarios. Menos metros a repartir pos propietarios. Entonces, que fixamos? Sacamos este equipamento para poder dar máis parcelación. Como ben saben, aquí había unha desconexión, agora vai todo. Por qué? E por certo, había aquí un peor tamén, sí, acórdense. Isto queda fora, pero quería mirar aquí. E como ven, baixada Mexiloeira, sí, tamén queda fora este termo. Aquí, isto termina aquí, remata aquí. Todas as viviendas que había por aquí, baixada Mexiloeira, tamén quedan fora. Entonces, por qué? Porque ese é o reparto que facemos. Entón, a partir de aí, isto que quere dicir? Que hai propietarios en algunhas destas zonas que quedan fora, que quedamos fora, temos parcelas de 1000 metros, veciños, a plantexalo, hai que ir a un técnico, que lles faga un estudio, que lles propoña un plan, e ese plan hai que estudiarlo no Concello, igual que un pexón, pero é que nós non vamos a propoñer. O que o teñen que propoñer aquí son os propietarios. Este documento non é deste goberno, este documento é de todos. Entonces, aqueles que teñan outro plantexamento, que o fagan, e que o planteen. Queremos aquí, bien, como ven, tamén non chegamos alá, non salvamos aquelas naves, este parcelario de aquí, é metelos, sinceramente, que é metelos nun problema, porque estas parcelas de aquí non cumplen 600 metros. Se as metemos van a ter que pagar, pero non van a poder construir, a non ser que haya un acordo entre os propietarios e cambien ese parcelario. Bien, non hai problema, pero en principio non nos metemos. E aquí xa adianto que algún pode estar, algún pode dicir, que pasou aquí? Un error técnico. Somos conscientes, vimos que aí había un error e como ven, iso é unha rata. Isto vai así por aquí. Por lo tanto, isto queda todo recollido. ¿Sí? Isto está recollido. Isto é a farmacia, debe ser isto. A farmacia. ¿Sí? Bien. Como ven, máis detalle, isto é o que vamos recollendo, sempre pola línea amarilla, e aquí vamos. Isto realmente vai por enriba da carretera, e vamos. O mismo que nos poden dicir aquí, bueno, aquí hai metros, oye, tes máis de 2000 metros, tes vinculado a unha explotación agraria, porque a lei di, non, é que eu teño unha parcela de 4000 metros, e vou poñer 4 viñas, e a mí me das edificabilidade, e máis quero facer 5 chalés aí, iso acabouse. Eso acabouse. Por certo, na ordenanza que vamos a desenvolver, ordenanza de rural, vamos a contemplar unha cousa, que é a seguinte, que moitos de vostedes nos trasladaron e teñen razón. Eu teño unha parcela, cumplo os metros, teño unha casa, e na parte de arriba quero que meu fillo ou miña filla poda vivir, pero como no rural está prohibido vivienda colectiva, non pode ser.
Iso vámoslo a modificar, pero sempre e única exclusivamente por causas familiares de propiedade, non para venta a terceiros. Non para venta a terceiros. É dicir, permitir o desenvolvemento e sempre que se cumplan os requisitos. Iso habrá que afinar moito porque non é fácil de redactar, pero esa é a nosa intención. É dicir, que se eu teño parcela e teño posibilidades para o meu fillo ou unha filla, por que non van a poder construir aí? Só faltaría. Vamos a intentar afinalo e sempre dentro do que a lei nos permita, porque en algúns ámbitos non vai ser posible. Non sei se vou moi rápido, non, ou eso, pero bueno. Xa van a poder gritar dentro de pouco, xa me van a poder protestar, xa me van a poder criticar, non se preocupen que estamos aquí. Bien, entonces, como dicía, este é o núcleo de Reboredo-Balea, que o chamamos así, porque en esta zona hai un problema. A Xunta nos di que os núcleos rurales teñen que estar separados, sí? Acórdanse ao principio que lles dicía que a Xunta non está pola labor dos núcleos lineales, os núcleos que se estendan ao lado dun vial principal. En principio isto a Xunta non está de acordo, pero é certo que os técnicos nosos están falando cos técnicos da Xunta e, oye, por aquí abaixo vai ser moi complicado crecer porque hai unhas zonas de máxima protección medioambiental, por aquí hai un parcelario moi complicado para cumprir parcela mínima. Por lo tanto, home, o dereito que teño parcela mínima e teño vial, bueno, pois nós, desde logo, estamos pola labor de darlle. Aquí se está calculando en base aos parcelarios e en base a un fondo de 30-40 metros, dos viales. Eso hai que axustalo e hai que definilo ben. Somos os máis conscientes de que o parcelario non está ben feito e que hai modificacións que posiblemente non están no catastro e, insisto, teñen que ir a catastro a regularizalas, vale? Teñen que ir a regularizar. Bien, isto traémoslo aquí porque, como lles decía, isto é a Iglesia das Baladas que queda fora. O núcleo rural vai vir por aquí, vai por aquí e continúa por aí, ¿sí? Isto queda fora. Vale? Bien, revolvendo o detalle. E isto daqui o collemos porque, lógicamente, que pode chocar aí isto tal, vale? Porque aí hai un vial, hai unhas vialas que teñen licencia e, por tanto, hai que ser recollidas. A diferencia de aquí, que temos xa máis discusión se isto é un vial público ou non é público. E como non temos claro que iso sea público, a día de hoxe non queda recollido. A partir de aí, os propietarios afectados poden vir, falalo, plantealo e justificalo. Pero, en principio, nós non vamos perseguir. Chegamos a San Vicente. Isto casi é un pouco de ironía. Seguimos en San Vicente do Mar, como recordan, o Peixón recollía San Vicente do Mar, o que era San Vicente. Este era o plantexamento que había para San Vicente, recordan? Sí? Isto todo era San Vicente e recollía a zona tradicional e a zona común, e a parte recollía aquí un peón, se acordan? Isto daqui tamén se recollía, sí? E non señalo isto por inocencia, señalo con toda a intención que ahora vou a explicar. E isto daqui tamén. Isto é o peón que había fora de núcleo. Isto é o outeiro, sí? Tal como recollía o Peixón, 2015. E isto é Pereiriña. Bien. Isto, aquí se nos colou, no. Este é o borrador, ainda que non está moi ben. Para que nos situemos, sí? Isto é a entrada de San Vicente e ahora mesmo nós estamos aquí, sí? Nos situamos? Como ven, xa nós collemos todo o núcleo rural de San Vicente todo. E isto é a nova delimitación que propoñemos. É a nova delimitación que propoñemos. E isto de aquí, bueno, pois isto tamén vamos a explicar. Pero como ven, aquí que había o peón, sí? Xa non hai peón. Non hai peón. Parcelas de 2000 metros, o que dicía antes.
aquí hai parcelas que seguramente teñen máis de 2000 metros en algunhas zonas, que van a ter máis de 2000 metros, que eu poda vincular a unha explotación gandeira ou agrícola, e, polo tanto, casi me é mellor tela fora do núcleo, porque vou poder ter licencia para construir. Iso sí, como dicía, especulación cero, que nadie pense que teño 10.000 metros cuadrados, divido por 600 metros, non sei dividir, pero me dá 8 parcelas, ou non sei, ou 10 son 6.000. Bueno, olvídense, non. Se eu teño unha parcela de 5.000 metros, 6.000 metros, podo facer unha vivienda vinculada a esa explotación, pero aí non se poden segregar. Ahora, fora do núcleo se pode construir? Sí, sempre cando cumpla isto. É dicir, todas aquelas parcelas que a día de hoxe poden quedar fora desta línea, fora, a non ser que teña protección medioambiental, que teña unha serie de requisitos, que teña a posibilidade de facerlle unha dotación de servicios, que teña electricidade, que teña agua, que teña saneamento, que teña un vial público, todas esas parcelas a día de hoxe quedan fora, pero cumplindo estes requisitos van a poder construir. E máis, casi xa lles digo, e ao mellor me teño que comer isto, porque non son técnico, casi lles digo que incluso se hai algún dos presentes que cumpla eses requisitos, podería estar xa pedindo licencia, porque esta lei entra en vigor hoxe. ¿Sí? Ahora ben, mellor pasen polo Concello, pregunten ao técnico. Para comprar vacas, Claro. Se alguén des vacas, non sin vacas. Ten que estar vinculado a unha explotación a poder ser agraria. Por iso digo que non pode haber pé a especulación de decir, non, veño aquí, poño 4 parras, tal, isto é unha vinculación, e o que me interesa é facer 5 chalés. Non, se algún está pensando en eso, non, nós non vamos a entrar aí. Ahora, a lei o permite, e a máis ten o seu sentido, porque, lógicamente, estando no núcleo rural, unha casa ten que estar vinculada a unha explotación agrícola. Originalmente, os núcleos rurales nacían na consideración do autoabastecemento, non? De que a vivienda estaba vinculada ao terreno, que eu traballaba, que explotaba e que me daba de comer. Iso existe a día de hoxe? Non, seamos francos. Como que non é viable nada deso? Non existe. Ahora ben, esa é a opción que nos dá a lei. É a opción. Bien. Entón, eso, bueno, como digo, é a delimitación. Recollemos casas existentes e é a delimitación que propoñemos. Quería falar... Bien, aquí era máis a zona de Pereirinho K. Como ven, todo isto queda fora. Isto queda fora. Pero claro, queda fora, todos saben aí isto. É unha zona moi complicada para construir. O parcelario é como é. A ver, como dicía antes, queremos ser realistas. Queremos que as fincas, as parcelas que se incluyan no núcleo rural sean parcelas que realmente se poden construir e que cumplen os requisitos para construir. Todo aquilo, home, se aquí hai propietarios que están dispostos a facer viajes, a gastar saneamento, a gastar en abastecemento, iso é estudiable, pero non o grupo de propietarios que o presenten no Concello, e ten que ser un proxecto que se vai a registrar, que vai a sufrir toda a tramitación, igual que un pexón, aprobación no pleno, exposición pública, etc. A nosa intención, primeiro, cal é? A nosa intención é intentar sacar o documento adiante, é aprobar o documento. Por qué? Porque unha vez que delimitemos ben os núcleos rurales, isto queda delimitado, aprobamos o documento do pexón, temos seguridade, ao día siguiente temos que empezar a facer outro pexón novo. Iso quere dicir que isto vai a quedar así? Non. Isto se aproba e ao día siguiente habrá unha serie de propietarios que nos digan, oye, por nós estamos interesados en desarrollar diferentes zonas, queremos que cumplimos a lei, a tramitalo. E iso é que hai que facer, o sea, isto non é dicir, no, o que queda dentro, o que queda fora e se acabou. Non, o que queda fora terá que traballar con outros para intentar sacar adiante proxectos. Bien, aquí quero parar. Como ven, isto de aquí, esta zona de aquí, queda recollida dentro do núcleo rural. Isto, mitad sí, mitad no, porque aquí cubrimos os 600. Isto ten unha orden de demolición,
isto hai que demolelo e despois, se cumpre 600 metros, poderá facer unha vivienda. Ahora ben, para os que están aquí estamos en San Vicente e este é o primeiro vial que vai, este vai ao lavadoiro de Ameirós. Lavadoiro de Ameirós, sí? Nos situamos. Claro, eu falo aquí con todos os presentes. Se eu son propietario destas parcelas de aquí, algunha delas, ao mellor o Peixón está metendo en un problema. O mismo que na Gandariña. Porque, concho, é que eu aquí teño 100 metros, teño 200. Me está facendo un núcleo rural, a miña condición de cambia como edificable, teño que pagar máis e seguramente nunca vou poder construir. Por lo tanto, se estes veciños están pola labor de que non, nós, encantados da vida, movemos esta línea para aquí e ampliamos línea para outro lado. Sabemos, porque a nós, como Partido Socialista, antes das eleccións, durante a exposición pública, os veciños de aquí propietarios viñeron a facernos un plantexamento que a día de hoxe non recollemos porque creo que hai propietarios aquí que cambiaron e que fixeron unha nova reparcelación. Creo, non sei se estou equivocado ou non, se for así, nós si isto témolo, digamos, pendiente. Si todos estes propietarios están pola labor de presentar un proxecto e que cumplan parcela mínima de 600 metros, non me veñan a pedir, méteme no núcleo rural con 200. Home, se eu, por poñer un exemplo, tuvera aquí unha parcela de 200 e todas as demais de 600, teria que esperar a que todos construíran e eu quedar xa, digamos, encajonado aí para poder acudir á excepcionalidade da lei, saben? É que xa non podo crecer e podo construir. Pero, agora, esta parte de aquí sí que a vemos viable e que pode ser. Esta parte de aquí, como ven, queda recollido no fondo do vial, pero antes iba máis alá, e isto queda na zona tal cual está recollida. Por este ámbito. Por que? Para darlle edificabilidade en fondos de parcela que vayan cumprindo. Iso queremos cumprir. Bien, isto... e como les decía, antes había tres, San Vicente, Outeiro e Pereiriña, agora tratamos todo igual. Por que? Porque así facemos un reparto, entendemos, máis xusto. Todos, absolutamente todos os que queden aí dentro poden construir con 600 metros mínimo. Mínimo. Todos igual. Antes había 750, había 900, habría que abrir viales de 12 a 6 metros, son 600 metros. Ter vial, ter un mínimo de fachada, ter auga e ter saneamento. Ben, e o tema da iglesia, como ven, queda reducido a isto. ¿Sí? O núcleo da iglesia queda reducido a isto. Isto é a iglesia, isto é... E, porque ademais ven por aquí, non é capricho. Ven por aquí porque isto é a línea de costas. Ai, perdón, isto é o anterior. Este é a proposta. Isto ven así. Isto queda aí. Non se pode facer parcelacións e segregacións. Aquí a parcela mínima vai ser 900 metros. E isto ven así non é por capricho, isto ven así porque a línea de costas. E a línea de costas queda así definida e, por lo tanto, o límite por aí vai na línea de costas. Todos a línea de costas donde quedan afectados en outras zonas van quedar sempre así. Por certo, antes había unha protección de 200 metros na línea de costas, ahora cambiou e quedan 100 metros. 100 metros de protección de costas. E aí queda. Por lo tanto, aquí quedan 3 parcelas, porque aquí xa hai unha construída, unha casa construída, que non estaba recollida, pero está construída, que é a que ten o tellado ajardinado. E aquí, ademais, porque patrimonio pola protección do cementerio e da propia iglesia e da casa retoral nos di que non permite segregacións, polo tanto aquí parcela mínima e unha vivienda non se pode parcelar. E isto é o que queda, porque ademais no seu momento había aquí un desenvolvemento, pero aquí hai un bombeo e aquí xa a nivel de concello. Teríamos que conectarnos todos a un bombeo que desborda e que non dá. Por lo tanto, estes terrenos que hai por aquí dificilmente van a poder acometer, a non ser que estén dispostos a facer inversión e pago. Bien. Problemas de saneamento, todas as licencias teñen que ter resolto os seus servicios e deixar fora o núcleo para reducir o índice, porque senón nos daría menos parcela se metemos isto aquí. Por lo tanto,
aquí queda esta cuestión. E isto, como dicía antes, é a línea de costas, que é o límite que nos vai marcar a lei para ese límite, non? Bien, a partir de aí, este é o borrador que estamos traballando, xa levo unha hora e pico falando. Estas son os criterios de reparto, os criterios de delimitación de núcleo rural, os novos criterios que intentamos que foran, sobre todo, objetivos, cálculos, metros cuadrados, parcela mínima e número de parcelas edificables, para todo o mundo igual, para todos os propietarios iguales, todos con 600 metros, e con unhas condicións de que se poda realmente construir, non poñer parcelario por poñer, a ver se hai unha urbanización, se ven algún que compra todas as parcelas, e aquí se pode desenvolver. Como nos comprometimos, sacamos todos os peóns, xa non hai peóns, e en principio, como este, isto é o documento que estamos traballando, e insisto, aquí non aparece porque está rojo, pero aquí pon borrador 2016, borrador, susceptible de cambiar, pero se os veciños presentes e a partir de aí as siguientes charlas que seguiremos facendo non presentan propostas diferentes, entendemos que vamos polo bo camiño, por tanto continuaremos en esta línea. Pero insisto, isto non está pechado, isto non está cerrado, isto non está xa, isto queda así, se acabou. Non, isto é susceptible. Ahora, dificilmente que unha... Non, é que me deixaste a miña finca fora. Non. Aquí hai uns criterios obxectivos, hai uns criterios de cálculo e, polo tanto, os que se queran meter, señores, en común, oye, mira, que conxuntamente temos 12.000 metros cuadrados e estaríamos dispostos a acometer os gastos e os costes de urbanización e desenvolvemento. E non temos ningún problema. A lei o permite, é legal, adiante. A lei non o permite, non é legal, sinto moito. Sinto moito. Entonces este é o plantexamento que hoxe lles queríamos traer, que queríamos presentar para que o analicen. Nós vamos a procurar que esta documentación se poda facilitar, estamos pensando, non sabemos se poñerlo xa na web do Concello. Queríamos facer a próxima charla, que xa adianto, aínda que vamos a ter unha reunión cos veciños de Ardia, porque aí hai un tratamento que cambia un pouco en Ardia. Queríamos facer outra en Campos Meloxo, pero aí a mellor aproveitamos para facer a charla tamén cando falemos das bolsas dos suet famosos, que tamén eliminamos todos. É dicir, a día de hoxe o Pexón xa non ten suet, non ten sunk e non ten peor. Todo iso quedou eliminado. Pero agora queremos falar coa xente para dicir que facemos con eses terrenos. Quedan sin facerlle nada ou os propietarios están pola labor. Iso é o que vamos a facer nas próximas charlas. Aproveito. A próxima charla, que sempre me comprometo, pero quedo mal, queremosla facer no mes de maio, independentemente de que vamos a convocar os de Ardia para falar do tema de Ardia moi concretamente. Queremosla facer no mes de maio, e no mes de maio, mitad de maio, xa sería para falar casco urbano e fora de ordenación, ¿sí? Que era outro dos grandes problemas que tiña o documento. Casco urbano fora de ordenación. A partir de aí faremos charlas polos diferentes barrios e xa falaremos das terrenos, das bolsas de terreno, donde ahora mismo había suet, o 6, o 7, o 8, o 9, o 10, o 11, e o SUNC. Xa concretamente falaremos desas zonas. Pero aí vamos a facer charlas máis concretas. Polo tanto, a proposta que traemos para o rural, estas zonas son estas. A partir de aí, os técnicos que habitualmente traballan no Concello de Grove xa empezan a ter esta información, polo menos a conocen porque tuveron información. E entonces ahora chega o momento de que eso, que conjuntamente se presenten propostas ou, oye, se isto máis ou menos hai un certo concurso, a nosa intención clara é intentar aprobalo. Por que? Porque no momento que aprobemos isto, no momento que se aprobe isto, que ao mellor nin é o mellor, nin é o peor, e ao mellor pois é o que hai, no momento que se aprobe isto, ao día siguiente xa temos delimitados os núcleos rurales en base á nova lei. Xa cumplimos a nova lei do suelo, por fin, que é algo que o Grove non cumple, cumplimos a nova lei do suelo e a partir de aí a propia lei nos permite empezar a crecer. Por lo tanto, insisto, isto tamén quero deixalo moi claro, isto, incluso aprobándose así mañán, non é definitivo. O que pasa, a partir de aí, isto crecerá en base ás propostas que veñan dos diferentes veciños, que reúnan un mínimo de metros cuadrados
que presenten un proxecto e que se aprobe. Que se aprobe. A nosa intención é, vamos a seguir facendo charlas, vamos a seguir informando, vamos a seguir traballando, vamos a volver a vir a San Vicente, se hai novedades ou se habelas para volver a falar do mismo. A nosa intención é intentar levar a aprobación o PEXón en mitad do ano que ven, 2017. Que queremos? Cando xa fagamos todas as charlas con veciños, cando xa falemos con todos, vamos a poñer toda a documentación en exposición pública, en Casa de Cultura, na Casa de Cultura do Grove, de San Vicente, con planos. Vamos a poñer na web do Concello do Grove, para que todos a podan ver durante 2-3 meses. E a partir de aí, non van a ser alegacións como antes, van a ser propostas. Cando xa o traballemos e vexamos que os veciños están, por fin, polo menos mínimamente de acordo, e poden comprender e entender que é un documento que nos favorece a todos e que é necesario, aí sería cando levaríamos a pleno. Pero a capacidade de leválo a pleno é do goberno, e concretamente do alcalde. E eu, como alcalde hoxe, lles digo que este documento non vai a pleno hasta que non sea revisado 1 e 1000 veces por todos. Porque, insistimos, este documento non é noso, este documento é dos vecinos. Así pois, eu xa me calo a boca porque non me dá para moito máis. E a partir de aí, todos os que queran preguntar, por favor, ordenadamente, vamos a intentar explicar, e aquilo que non sepamos explicar, tomamos nota, preguntámoslle aos técnicos e yo trasladaremos, ¿sí? Ben.